Imos coa información deportiva. O Noia Portus Apostoli continúa a súa histórica andaina na Copa do Rei de Fútbol Sala. Por segunda vez na súa historia, o equipo está entre os 8 mellores do torneo tras impoñerse con sobriedade ao equipo malagueño por 0-4 na eliminatoria de oitavos de final. O partido arrincou de xeito moi favorable para os noieses. No minuto 5, Thierry abriu a conta co primeiro gol do encontro, un preciso disparo de punteira dende o medio campo, acadando así o 0-1. A pesar de que o Portus Apostoli tivera varias ocasións para ampliar a súa vantaxe, incluindo un disparo ao traveseiro de Thierry, o equipo malagueño comezou a reaccionar e a crear perigo na portería de Schut, quen tivo varias intervencións decisivas. Por suerte conseguimos la victoria también, ¿no? Creo que no fue nuestro mejor partido, empezamos bien, pero en la primera parte muchísimas pérdidas de balón, no nos encontramos bien, segundo ecuador de la primera parte, no estuvimos bien, no estábamos cómodos, es cierto que íbamos una ventaja en el marcador, pero no estábamos bien, ¿no? A pesar da presión local, o equipo de Noia mantivo a súa solidez defensiva e antes do descanso, o Heredia 21 Málaga intentou o cambio ao porteiro xogador sen éxito, grazas á boa organización defensiva dos galegos. Creo que hemos dado un paso adelante a nivel defensivo, es cierto que Sud sí que está rindiendo un gran nivel bajo palos, pero creo que a nivel defensivo pudimos dar un paso adelante, ¿no? Es algo que veníamos hablando ya de las primeras jornadas, que estamos encajando muchos goles y ahora creo que ahí estamos, en esa faceta estamos siendo muchísimo más sólidos, ¿no? Na segunda parte, o Noia Portus Apostoli fixo valer a súa superioridade. O 0-2 parecía cuestión de tempo e o equipo de Noia tivo máis ocasións, como un disparo de Churrasco que se foi preto da portería rival. Non foi até o minuto 37 cando chegou a sentenza. Churrasco, tras un pase en profundidade de Biel, sentenciou a vitoria no segundo pau, obtendo o 0-3. Pouco despois, Montero e Douglas, na defensa do porteiro xogador, rubricaron o definitivo 0-4. La segunda parte creo que estuvimos muchísimo mejor, es cierto que perdemos dos balones aquí que nos cuestan una ocasión clara en pérdidas pues no forzadas, y creo que ahí marca la diferencia Sud, que está acertado y nos mantiene con ventaja en el marcador, y después a partir de ahí creo que el partido sí que se inclinó hacia nuestro lado, estábamos mucho más cómodos. Y es cierto que hasta los últimos minutos no metimos el 0-2, 0-3 y 0-4, pero sí que estaba mucho más cerca el 0-2 que el 1-1, ¿no? Creo que defendimos bastante bien el portero jugador, algún desajuste, pero es normal, ellos también lo hacen bien. Con esta vitoria, o Noia Portus Apostoli coloca un pé nos cuartos de final e mira de reollo a final fur do torneo. O próximo encontro será este sábado 13 de decembro cunha importante cita ligueira fronte ao Family Caixa Alcira ás 6 da tarde. Así mesmo, tras realizarse o sorteo, sábese que os barbanzáns xogarán en cuartos de final da Copa do Rei contra o Viña Albali Valdepeñas o vindeiro martes ou mércores no Agustín Mourís.